Amicos celebra o seu 25 aniversario consolidado como un referente en Galicia no acompañamento a persoas con discapacidade intelectual, autismo e as súas familias. Creado por un grupo de familias preocupadas polo benestar dos seus fillos, convértese nunha organización que actualmente conta con 130 profesionais, máis de 1.200 usuarios e máis de 1.250 persoas formadas laboralmente. Ao longo deste cuarto de século de vida apostou por un apoio integral das persoas. No 2001 ábrese o primeiro centro de día Amicos en Oleiros. Anos máis tarde nace a Asociación Integrados, centrada no ocio, o deporte e a vida autónoma. No 2015 inaugúrase o Centro de Atención Integral de Boiro. Durante estes anos creáronse varios proxectos medioambientais, alianzas con empresas da comarca e campañas de sensibilización e concienciación. A súa misión é acompañar os usuarios e as súas familias, e os seus obxectivos de futuro nesta nova etapa serán ampliar as redes de alianzas, fortalecer a inserción laboral, continuar con proxectos de activismo medioambiental e avanzar na transformación verde dos seus centros. En Amicos apostamos por unha sociedade diversa e sustentable, promovemos o desenvolvemento persoal, a participación social e a inclusión plena. Traballamos para que a familia Amicos siga medrando.